Boiro celebrou o Día do Orgullo cunha xornada participativa organizada polo Concello e o colectivo Turbina, na que a reivindicación e a celebración foron da man. O Día do Orgullo en Boiro culminou tras levarse a cabo todo un programa de actividades pensado para implicar a veciñanza de todas as idades. Durante a tarde elaborouse un gran mural coa bandeira LGTBI, desenvolveuse un obradoiro para tinguir camisetas e xa ao solpor deuse lectura ao manifesto reivindicativo. Máis dunha vez escoitamos: "Xa teñen o que querían", ou "Para que seguen se xa teñen dereitos?" Pero, como vedes, incluso tendo logrado tanto como sociedade, seguimos sendo víctimas de insultos, acoso e violencia. E esa é razón suficiente para seguir loitando por todos aqueles que hoxe en día o seguen sufrindo. A música correu a cargo de DJ Pájara Boba e a xornada rematou cunha colorida batalla de pos, poñendo o broche festivo a unha celebración que iba moito máis aló que unha simple reivindicación. O odio non pode ter cabida na nosa sociedade e por iso debemos seguir loitando, non só un día ou un mes, senón sempre. Por iso, hoxe é un día para celebrar o bo, pero tamén para recordar de onde vimos. Os dereitos e liberdades dos que desfrutamos actualmente non apareceron da nada. Son o resultado do esforzo, a valentía e a perseveranza de miles de persoas que, durante décadas, se enfrontaron ao rexeitamento, á discriminación e incluso á persecución polo simple feito de ser quen eran. A iniciativa, organizada polo Concello de Boiro en colaboración co colectivo Turbina, buscou visibilizar a diversidade e reivindicar os dereitos do colectivo LGTBI. Creo que entre todos vós, entre as administracións, temos que dar esos pasos para seguir avanzando e non quedar estancados e non, sobre todo non retroceder, porque como ben dicíades no voso manifesto, pois non nos podemos descuidar, non? Non nos podemos descuidar porque, bueno, o que falabas, non? Estamos nun momento moi convulso e bueno. Unha celebración que combinou festa e reivindicación para promover unha sociedade máis diversa, inclusiva e respectuosa coa igualdade de dereitos.